Este xoves celebrábase a primeira dunha serie de reunións entre PP, PSOE e BNG para falar desa posible moción de censura. Os primeiros en saír foron Xosé Puga e Sarín Núñez do BNG, que dixeron si a moción a Jácome ca condición de que o candidato sexa socialista. E nos o que lle trasladamos é a nosa disponibilidade para que, se esos 7 concelleiros e concelleiras do Partido Popular, os 6 concelleiros e concelleiras do Partido Socialista queren facer unha moción de censura, o Bloque Nacionalista Galego estamparía a firma número 14 que facilitaría a moción de censura e o cambio da alcaldía. E, por tanto, que en 10 días, ou 12 días, ou 13 días, o alcalde de Ourense pode ser cesado a través dunha moción de censura. Agora ben, insisto, aparte de serios e rigurosos, tamén somos previsibles e seguimos dicindo o mesmo. É que no que dependa do BNG, nin Jácome, nin o Partido Popular. Por lo tanto, a alternativa que nos ofrecemos hoxe a mañá é que estamos dispostos a seguir falando, pero que o candidato proposto alternativo ou candidata a esa alcaldía ten que ser do Partido Socialista. Noelia Pérez e Sonia Ogando do Partido Popular destacaron unha boa sintonía co PSOE, pero critican as liñas vermellas impostas polo BNG. Que nos encontramos? Pois nos encontramos con un bloque nacionalista gallego frívolo y más radical que nunca, ¿no? Hoy no vino a hablar de compromisos, de hecho ni siquiera cogió el documento para poder hablar de él y tampoco vino a hablar de qué forma podíamos plantear un gobierno estable para esta ciudad y para estos 3 años que faltan. Vinieron por no decir que no venían, y vinieron para poner líneas rojas al Partido Popular, algo que nosotros ya nos esperábamos porque llevan varios años repitiéndolo, aparte en los medios de comunicación. Nosotros lo que le manifestamos al Partido Socialista es todo nuestro compromiso por sacar adelante todos esos puntos que nos habían presentado, buscar un acuerdo de gobernabilidad, porque creemos que por ahí tienen que empezar las cosas, y lo que le pedimos es que todos los que nos sentásemos de ahora en adelante, porque se ha vuelto a quedar, que nadie viniese con líneas rojas. Pola súa banda, o Partido Socialista saiu contento e anunciando outra reunión a semana que ven para seguir avanzando no diálogo. Foi unha reunión longa, productiva, e eu penso que demos un paso adiante para que esa alternativa estable de goberno para esta cidade poida materializarse en próximas datas. Agradecendo a súa asistencia, a pesar das diferencias que existen entre os dous partidos ou os dous grupos municipais, o importante, como xa dixen tamén na reunión, somos tamén as persoas que integramos as formacións políticas. Para min, é un día importante para a cidade na que o Partido Popular, o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego nos sentamos a falar do realmente importante que é Ourense. A situación e a diagnose da situación da cidade do goberno do Concello de Ourense é de sobra coñecida por todos e por todas. Nos plantexamos para esta reunión o chamado Pacto da Concordia, esa serie de compromisos para garantir non só quen chegue ao goberno ou de que maneira, senón o que se vai facer o día despois xa gobernando esta cidade.